Pontevedra será por cuarto ano sede da carreira Ponle Freno. A proba chegará á cidade o vindeiro 18 de xuño. Estamos encantados de volver a Pontevedra, la ciudad emblemática de la seguridad vial y, por lo tanto, qué mejor ciudad que Pontevedra para acoger de nuevo la carrera Ponle Freno, que llevamos aquí desde 2017 ya con esta carrera. E esta carreira que se fai en distintas cidades, pois é unha forma de visibilizar en fin, a importancia de que se tomen decisións para calmar tráficos, especialmente en zonas urbanas. A carreira comezará ás 9:30 da noite con saída e meta na Praza do Concello. Este ano haberá un cambio de trazado e gran parte do circuito transcorrerá pola Xunqueira de Alba con dúas opcións, 5 ou 10 quilómetros. Ademais, son benvidos todo tipo de participantes, dende atletas profesionais ata deportistas amateurs ou familias. Que aquí poden estar, se pode hacer ese binomio deporte profesional con deporte popular. Otros años han estado aquí los mejores atletas de Galicia, vamos a decirlo así, los mejores triatletas de Galicia, que han ganado también los triatletas, y también han estado gente como nosotros, con gente como lo digo yo, como los mortales. E que o obxectivo principal da carreira Ponle Freno é recadar fondos que nesta ocasión se destinarán á Asociación pro Estudo da Lesión Medular Espiñal. La concienciación de toda la ciudadanía de la importancia de la seguridad vial para salvar vidas. Y por eso es esta fiesta que hacemos del deporte. Los objetivos fundamentales de la asociación, desde hace 30 años que se creó, es la prevención y sobre todo la concienciación, sensibilización, hacer ver a la sociedad la realidad después de los accidentes de tráfico. Y sobre todo la educación, que es fundamental en estos temas, y educación desde edades tempranas. O prazo de inscripción estará aberto ata o 17 de xuño cun custo de 5 euros que se destinarán integramente ao colectivo de afectados por lesións medulares. Ademais, os organizadores habilitan a opción de facer doazóns a través da fila cero.